A Asociación pola Defensa da Ría, a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa e a Plataforma Ulloa Viva unirán as súas forzas en Pontevedra. Será o vindeiro 1 de xuño, baixo o lema "Nin Ence na Ría, nin Altri na Ulloa, celulosas fora". Cun formato semellante ao que se veu facendo ano tras ano as distintas marchas contra a celulosa de Ence, este ano ten un aliciente máis que eu creo que é importante, porque a loita contra Ence e a loita contra Altri é parte da mesma loita. O aliciente é que esta nova marcha vai servir, ten que servir, para que Altri non chegue a ser nunca unha realidade. A mobilización sairá ás 12 do mediodía das Alamedas de Marín e de Pontevedra. Agártase que sexa masiva para evitar que Altri replique no Ulla e na Ría de Arousa o impacto que tivo e está a ter Ence na Ría de Pontevedra. Despois do anuncio da DIA ante a inminente autorización ambiental integrada, consideramos que volve ser o momento de sair á rúa para reclamar unha vez máis respeto ao territorio e á veciñanza. Seguiremos denunciando estas cuestións que nos permiten coñecer como foi ou está sendo a tramitación deste proxecto que a Xunta de Galicia lle pon unha alfombra vermella. Dende a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa insisten, a instalación de Altri en Palas de Rei suporía a destrución do sector marisqueiro da Ría de Arousa e dos milleiros de empregos directos e indirectos que dependen desta actividade. Unha decisión na que ven unha aposta clara da Xunta por un cambio de modelo productivo. Moitísima xente traballando no campo, en Galicia, hai moitísima xente traballando na gandeiría e, por suposto, hai moitísima xente traballando na Ría de Arousa. Ese modelo a Xunta non lle interesa. Lle interesa máis o modelo de grandes industrias, que son máis fáciles de manexar, e que, ademais, dan pé ás portas xiratorias. Temos que paralo. Nos, neste momento, non temos unha celulosa que nos este contaminando a ría, pero temos unha espada de Damocles que nos dá moitísimo medo. A mobilización terá tamén o seu toque festivo, rematará cun xantar popular e varios concertos na Alameda de Pontevedra.